Ola, moi boas, que tal? Houbo algo na prehistoria do colectivo Sacou alén do grupo literario artístico Avilés? Pois sí, houbo algo. Entre o grupo literario artístico Avilés e o colectivo Sacou existeu algo chamado Tertulia Literaria Adamajuana. Esa tertulia tivo lugar nun bar de aquí de Noia, nunha tasca que se chamaba dese xeito, Adamajuana, e que botou a andar aproximadamente un ano despois de que desaparecese o grupo Avilés. O que fixo a tertulia da Majuana foi recoller algúns restos que sobreviviron dese grupo avilés, xuntalo con outra xente e montar o que nos considerábamos unha tertulia, un lugar de debate, de intercambio de opinións e tamén de certas accións que en maior ou menor medida leváronse ou non se levaron a cabo. Este grupo, chamémoslle así, durou aproximadamente un ano e naceu nun acto que tivo lugar nesa tasca, no Adamajuana. Ese acto non foi nin máis ni menos que unha sesión de contacontos organizada polo propietario do local e a cargo de Paula Carballeira. E diredes vos, que terá que ver Paula Carballeira con todo isto? Bueno, pois moi pouco. Soamente dicir que despois de esa intervención, desa sesión de contacontos de Paula, pois algúns de nós que estábamos entre o público sentamos nunha mesa acompañados de Heriberto, que era o propietario do local, que por outro lado tamén era escritor, el era poeta, e con Paula Carballeira, e bueno, pois entre os que estábamos ali, pois saiu un pouco a idea de por que non montamos un grupo, por que non nos juntamos aquí os venres. Eu que tamén estaba naquel momento, naquela mesa, pois puxen un pouco a idea da experiencia que tiveramos nós un ano antes co grupo Avilés. E bueno, pois a unha parte dos que estábamos ali sentados pareceunos boa idea. Quenes estábamos ali? Bueno, pois non lembro moi ben quenes estábamos, pero estaba Paula Carballeira, que solamente estaría ese día. Paula Carballeira despois non pertencería a esta tertulia da Majuana, pero sí estivo presente o día do nacemento, digámoslo así, ou ao menos o día que saiu esta idea. Quen estaba? Estaba tamén eu, estaba, por suposto, estaba Heriberto, non lembro agora o seu apelido. Heriberto era un poeta daqui de Noia, era o propietario dese local, gañara algún certame de poesía pequeniño, aquí no Liceo de Noia, tiña algo publicado, pero, bueno, non tiña lá moita cousa tampouco, pero, bueno, era unha persoa interesada pola literatura. E aquel día tamén estaba, se non lembro mal, estaba tamén Roberto Dabuín, que hoxe en día é un dos responsáveis da editorial Axouxe de Rianxo, e estaba un chaval chamado Anxo, un rapaz chamado Anxo, que era amigo de Roberto. Nos a eses dous demoslle despois en chamar os de Rianxo. Os de Rianxo viñeron a un par de xuntanzas, tiñan que vir desde aló, e entón, pois, bueno, non podían asistir sempre, e bueno, alén desa xente que estábamos ali aquel primeiro día, pois fomos avisando a outra xente interesada, a xente que eu coñecía, que sabía, a persoas que eu sabía que escribían, e entre eles estaban, por exemplo, Ramón Blanco, que algúns de vos coñeceredes, e que pasou máis tarde tamén a integrar o colectivo Sacou. Ramón non pertencía ao grupo literario artístico Avilés, pero sí entrou no Adamajuana. Lembro perfectamente vir un día de Santiago de Compostela no autocar con Ramón. Eu coñecía o do instituto. Hai que lembrar que todo isto aconteceu cando éramos moi novos. Ramón creo que comezaba no seu primeiro ano de carreira, cursando Filoloxía Galega, e coincidindo con el no autobús, pois comentei un pouco sobre o asunto, e Ramón pois uneuse. Pareceulle boa idea e acordou pasarse un venres polo Adamajuana para asistir a esa tertulia. Quen estaba tamén por ali? Aínda que non estivera na primeira xuntanza, tamén pasaba pola tertulia da Majuana Xoán Fernández, que tamén pasou a ser máis tarde un membro de Sacou e que anteriormente tamén fora membro do grupo literario Avilés.
Xoán, ese día, acórdome tamén perfectamente, trouxo un amigo de Outes que, bueno, era unha persoa moi interesada na literatura, moi especialmente na historia, pero na poesía, en xeral na política tamén, como non. E era un rapaz que ninguén nos coñecíamos, eu coñecino ese día que Xoán o trouxo, e a verdade é que me impactou bastante, a lo menos polas conversas que mantiña e polo aberto que estaba para calquer debate. E ese rapaz non era outra persoa que Manolo do Río, unha persoa da que agora mesmo son, ou ao menos considero un dos meus grandes amigos, non? Pois ben, Manolo do Río tamén estaba na tertulia a Dama Juana. Por ali tamén apareceu Nacho Suárez, que tamén máis tarde, xunto con Manolo do Río e Xoán Fernández e Ramón Blanco e eu, que tamén andaba por ali, montaríamos o colectivo literario Sacou. Pois Nacho Suárez siga aínda a día de hoxe, estamos no ano 2019, resentando un estanco papelería aquí na vila de Noia, e entón pois eu coñecío, cadrara de falar con el nalgunha ocasión, e, bueno, pois deuseme por pasar ali polo estanco e comentarlle, a ver que lle parecía, xa que el estaba interesado niso, na filosofía, na literatura, na política, en maior medida, etc. Pois a ver que lle parecía o feito de que en Noia existise unha tertulia no cal podermos debatir sobre todos estes temas que nos interesaban. E, bueno, pois a Nacho pareceulle unha idea xenial. E así foi. A partir da segunda ou terceira xuntanza que tivemos ali no local, pois decideu aparecer. Nacho, como ben dicía antes, tamén pasaría a pertencer máis tarde ao colectivo literario Sacou. Pasaría a engrosar as filas do colectivo Sacou. Que máis xente estaba por ali? Bueno, pois por ali por exemplo estaba Borja Costa, que en aquel momento escribía poesía, pero Borja, bueno, actualmente é músico, deixaría de escribir e enfocaría toda a súa vida, toda a súa carreira á música, que creo que é o oficio do que vive hoxe. E seguro que pasou moita máis xente, o que pasa que pois non lembro, porque aquilo era un ir e vir de xente continua, había xente que entraba, que pasaba 2 ou 3 reunións e despois desaparecía, entraba xente nova, non sei se estaba por ali, non lembro ben, pero ata creo que tamén andaba por ali Anxo Otero, ao menos nalgunha xuntanza. Anxo, de ser así, pois tamén pasaría a pertencer máis tarde ao colectivo literario Sacou. Cando digo que esta tertulia da Majuana e que o grupo literario Avilés foron a prehistoria de Sacou é porque Sacou naceu un pouco dai. Todos eses membros que nun primeiro momento montamos Avilés e montamos despois a tertulia da Majuana, en maior ou menor medida, porque hai xente que caeu de Avilés e nunca máis se volveu saber deles, depois houve xente que caeu da tertulia da Majuana e nunca se volveu saber máis deles. De feito, moita xente que escribía naquel momento pois deixou de escribir, ou ao menos eu non teño constancia de que así o faga actualmente. Pero si é certo que houve xente que pertenceu a Avilés, o caso, por exemplo, de Xoán Fernández, ou o meu caso, que pertencemos primeiro ao grupo Avilés, despois pasamos ao grupo A Dama Juana e daí saltamos ao colectivo Sacou. Cando se di que o grupo literario Avilés e a tertulia Dama Juana foron a prehistoria de Sacou, moita xente pensa que Sacou naceu pola unión destes dous grupos. Non, é falso, porque estes dous grupos nunca existiron simultaneamente. Nun primeiro momento existeu o grupo Avilés, posteriormente a tertulia da Majuana, que se alimentou un pouco da xente que saía do grupo Avilés, e finalmente, cando a tertulia da Majuana desaparece, a partir de aí nace o colectivo Sacou. Digamos que foi un pouco a continuación uns dos outros o que levou a creación de Sacou. E, bueno, o que despois supuso todo iso aquí na vila de Noia. Pois ben, que dicir sobre a tertulia da Majuana? Pois iso, éramos estes membros, aproximadamente, nacemos dunha idea que se deu ali falando uns amigos nunha mesa no bar da Majuana, co propietario do local que tamén escribía despois dunha actuación de Paula Carballeira, dunha sesión de contacontos de Paula Carballeira. E, bueno, ten algunhas anécdotas simpáticas, bueno, certamente simpáticas. Nos facíamos a reunión ali no da Majuana, primeiro porque a idea naceu ali, pero despois tamén porque o propietario da Dama Juana, como ben dicía antes, tamén era membro. E, bueno, tiña que traballar, estaba no seu local, estaba traballando, entón nos facíamos ali a reunión para que Heriberto pudese un pouco tamén asistir. Que pasaba? Que, bueno, ali había debates de todo tipo, e cando digo de todo tipo, refírome de todo tipo.
falábase de todo, do que nos gustaba, do que non nos gustaba, do que estaba admitido e do que non. Bueno, estamos falando de finais dos anos 90. Imaginade, se a finais dos anos 90 certas cousas estaban mal vistas, imaginade dicilas agora, na que si dis algo, atacanche por un lado, e si dis algo, atacanche polo outro, non? Parece como que actualmente vivimos na sociedade do políticamente correcto, das palabras medidas, do que si dis X cousa é ilegal, e si dis X cousa que non é ilegal, sempre hai alguén que se sinte ofendido. Digas o que digas, sempre hai alguén que se ofende. Bueno, vivimos nesta sociedade. Iba a dicir, que lle imos facer? Eu creo que hai moito que facer. Pero bueno, este sería outro tema para outro vídeo. Naquel momento falábamos de todo, do que nos apetecía, do que nos gustaba, do que non, do que nos considerábamos que era correcto. Así como grupo literario avilés, literario artístico avilés, naceu un pouco con vocación de darlle voz a uns escritores nacentes que estaban surdindo aquí na vila de Noia, escritores e artistas. Pois a tertulia da Majuana mesturaba a estes escritores, artistas, músicos, pintores, etc., con xente que simplemente lle interesaba a literatura, a filosofía, a política, porque tiña unha vertente bastante importante na tertulia da Majuana, e outras cousas. O que quero dicir é que con isto é que en a da Majuana non éramos todos tan creadores como partícipes dun debate de ideas, donde estábamos abertos a todo. Bueno, non tiñamos vocación de sacar ningunha revista, como si se fixo en Avilés, non tiñamos vocación de facer recitais de poesía, nin exposicións, nin nada, simplemente queríamos ir ali para debatir. E iso foi a tertulia a da Majuana. Anécdotas simpáticas, como decía, bueno, pois como ali se falaba de todo, nos falábamos a berros, pois chegou un momento onde Heriberto, que era membro da tertulia da Majuana, pois poñía a música altísima, altísima, simplemente para que non se nos escoitase. Entón, canto máis subía a música Heriberto, máis nos tiñamos que falar. Chegou un momento no que Heriberto nin sequera se sentaba onda nós, porque, claro, consideraba que esa xente ali no bar, eses clientes, espantaban o resto da clientela. E, bueno, claro, nós naquele momento non éramos coñecedores diso, pero claro, certo é que hai que vivir. O pobre home, pois, tiña un negocio, ele era moito maior que nós, e claro, pois el velaba polo interés do seu negocio, estaba moi interesado nisto, pero, sobre todo, estaba moi interesado no seu negocio. Eu, personalmente, creo que el entusiasmouse moito cando xurdeu esta idea de montar ali aquela tertulia porque non deixábamos de ser clientes para o seu negocio. Tamén é verdade que el era poeta. Pero, bueno, non lle había moito interés a Heriberto de participar posteriormente do que era a tertulia. De feito, organizábamos ali as tertulias e Heriberto, que estaba detrás da barra, cando tiña xente estaba traballando, pero cando non tiña xente ni sequera se chegaba á mesa. Poñese a xogar os dardos con outra xente que non tiña nada que ver con nós. Iso sí, despois de subir moito a música para que non se nos escoitase, para que aquela xente que falaba de cousas moi raras, para esa xente que falaba de filosofía e de política e de literatura en xeral, non se nos pudese escoitar. Bueno, evidentemente non se lle pode acusar a ninguén de querer manter o seu negocio vivo e de que, bueno, de que considere que un grupo de frikis non son algo positivo para o seu local de hostelería. Vale, é moi respetable, claro, é así. Pero, bueno, sí é certo que nos pareceronos moi mal que a lo menos Heriberto non se sentase connosco cando el foi un dos promotores desta iniciativa, non? Sentímonos un pouco como usados, como, claro, nos íbamos ao tertulia da Majuana a un local que non era tan bo como podía ser a Tasca Típica ou outros, precisamente porque ali estaba Heriberto. E Heriberto simplemente pasaba de nós, xogaba os dardos con outros e, bueno, en fin. Esta é unha das anécdotas simpáticas. Nos falábamos alto, Heriberto subía o volume, nos falábamos máis alto, Heriberto subía o volume, nos falábamos máis alto, chegaba un momento onde había tal ruido no local que entre o volumen da música horrorosa que poñía Heriberto, porque ao principio poñía música con xeito, pero que despois poñía música insoportável, comercial, horrível, e, bueno, pues era imposible falar. Acórdome unha vez que tamén viñera por ali Nacho Suárez, e el estaba moi entusiasmado coa idea de ir a ver a, creo que era o Son, a Manolo Rivas. Viña Manolo Rivas, non sei se a presentar un libro, a dar unha conferencia por todo o Son, e Nacho estaba emocionadísimo con Manolo Rivas.
Nos dixemos que nun primeiro momento non podíamos ir, pero foi Nacho marchar pola porta, quedamos sentados na mesa Manolo do Río, Xoán Fernández e eu, nese momento, pois, joder, pois pudemos ir con Nacho, e seguimos con Nacho. Nacho conduce, ten coche, podemos ir con Nacho, vayamos con Nacho por todo son, coñezamos a Manolo Rivas, non? Todos léramos a Manolo Rivas, non? Bueno, había un libro que nos apaixonaba, a parte, algúns de nós, vamos, a mí especialmente había un libro que se chamaba Ningún cisne, que me apaixoaba e que ademais influeu moito no meu que facer da poesía a partir do ano 1999-2000 aproximadamente até o ano 2007, 2008, 2010. Bueno, eso tendría que miralo. Tema para outro vídeo. Pois Nacho sae do bar, nos dixéramos que non íbamos con el, dalí a un minuto alguén de nos digo, coño, pues podemos ir con Nacho. Entón, erguémonos os tres do bar, salimos disparado, alguén lle fai este sinal a Heriberto e escapamos, non? Heriberto quedou cunha cara de, como dicindo, ale, estes tíos comprenderon que queremos, que eu quero que non estén no meu bar e os moi listos marchan do bar sen pagar. Claro, a nosa intención non era marchar sen pagar, senón ir detrás de Nacho. É unha anécdota que non ten alo demasiada importancia, quizás non é tan graciosa como entre nós apercibimos, non? Esa sensación que lle fixemos a Heriberto de tranquilo que volvemos e escapar do local como se non lle fosemos a pagar. Que máis pasou ali? Pois eu ali teño recordos moi fermosos, e moi concretamente coa xente de Rianxo. Con Anxo, que era poeta, non lembro agora o seu apelido, con Anxo, que era amigo de Roberto Abuín, e co mesmo Roberto. A noite que eu coñecín eses dous personaxes, chamémoslle personaxes, porque naquel momento a min eu quedei prendado deles, tanto dun como doutro, pero moi especialmente de Roberto. Tamén a día de hoxe considero un bo amigo, e alo menos unha persoa moi interesante, coa que se pode falar de moitas cousas, e especialmente de literatura e filosofía, unha persoa da que aprendes moito. Bueno, pois acórdome que aquela noite estuveramos falando de todo, desde rock, lembro estar falando de grupo Xenreira, daquel disco chamado Érguete, e lembro tamén estar falando dun poema de Martín Veiga que eu a día de hoxe aínda non coñezo, e que Roberto Dabuín insistía en que había, bueno, un poema deste autor, de Martín Veiga, que falaba dun cabalo que ia, non sei se pola noite, que a través dos versos se percibían as pegadas do cabalo no terreo. A verdade é que tal e como comentaba, tal e como explicaba ali Roberto, pois parecía algo genial, algo tremendamente fascinante. Eu son un fervente admirador de Martín Veiga, pareceme un dos mellores escritores actuais da poesía galega, non teño dúbidas sobre iso, non o único, por suposto, pero sí un dos mellores, sen dúbida. He de facer un vídeo tamén algún día sobre isto. Pero bueno, nunca topei ese poema do que Roberto me falaba, nunca topei. Estes dous rapaces máis tarde deixarían de asistir ás reunións, foi unha mágoa, pero xusto no momento en que deixan de asistir ás reunións, pois esta tertulia vai a menos. Moita xente desaparece, Borja deixa de vir, Ramón Blanco tamén deixa de vir, creo que Anxo tamén andaba por ali, tamén deixa de vir. Cada vez esa xente que viña, que pasaba 2 días e marchaba e entraba nova xente, sempre había como éramos como un grupo moi dinámico, no sentido en que a xente entraba, salía, non era un grupo fixo, como si o era o grupo Avilese, como máis tarde sería Sacou. Este era un grupo máis non tan pechado, non era un grupo moi aberto. Pero claro, o feito de que tantos membros desaparecesen e ao final quedásemos 2, 3 persoas, fixo que isto se convertise nun grupo de amigos máis que outra cousa. Co cal foi caendo até que desapareceu definitivamente. A xente deixou de vir por ali. E, bueno, pois iso foi a tertulia da Majuana, parte da prehistoria do colectivo Sacou. Creo que ao final quedábamos Xoán Fernández, Manolo do Río, eu, Nacho Suárez, que de cando en vez pasaba por ali, éramos os 4 que por ali estaban, porque aínda que Ramón por ali tamén viña, creo que non
creo que ao final xa tampouco asistía. Ao final as noites convertíanse, empezábamos ali no Dama Juana e depois convertíanse esas noites nun longo paseo que dábamos por ali, polo paseo marítimo de Noia, hoxe en día construído, pero que naquel momento en construcción, pois falando de todo, falando de política, falando como sempre, non? Falando de todo, pero xa cada vez menos na tertulia da Majuana, onde nós percibíamos que xa non éramos tan benvidos polo seu propietario, por Heriberto, como ao principio. Por certo, non sei se Heriberto sigue escribindo, en realidade non sei se Heriberto sigue existindo, non sei absolutamente nada del. Non sei se sigue vivindo aquí pola Vila de Noia, teño completamente perdido. E, en fin, unha última cousa que teño que dicir sobre esta tertulia da Majuana, que foi quizás unha das actividades que había dúas actividades que quixemos levar a cabo, non literarias. Unha delas era unha casa, había unha casa na zona de Rianxo que querían botar abaixo, creo que ao final botaron abaixo, e estiveremos recollendo firmas para que non a botasen. Eu lembro estar en Compostela recollendo sinaturas para que esa casa seguise en pé. É unha cousa moi simple, pero naquel momento, sentíamos que o facíamos en nome de Dama Juana e sentíamos que estábamos preservando parte do patrimonio, cousa que hoxe en día, eu ao menos volvería a facer con moitísimo gusto. Xa que a arquitectura nosa propia, popular, segue formando parte do que nos somos, da nosa identidade, etc. Outro tema para outro vídeo. Pero, naquel mesmo momento, eu si lembro estar en Santiago de Compostela recollendo asignaturas para que non deitasen esta casa en Rianxo, e isto nacera tamén un pouco na tertulia da Majuana. Era unha iniciativa que viña de Rianxo, pero que nos collemos parte dela para tamén colaborar, digamos, nesta loita. Lembro tamén que había a intención de facer unha especie de curtametraxe. Todas estas ideas xurdían da xente de Rianxo, de Roberto e de Anxo, unha curtametraxe sobre a cidade maldita de Abuín, que nunca se fixo. Pero, en base a iso, levounos algúns de nós a visitar máis tarde esa aldea maldita, esa aldea derruída que hoxe moita xente coñece, porque saiu nun programa dunha canle de carácter estatal, sobre todo polas súas tradicións de malditismo, etc. Pero, había esa idea, non, de facer unha curtametraxe que ao final tampouco se fixo nunca. Xa digo, a tertulia literaria da Majuana non foi aló unha cousa que tivese intención de sacar unha revista, de facer cousas. Foi simplemente unha tertulia, non tiña máis pretensión que ser unha tertulia. Pasou moita máis xente por ali que polo grupo literario Avilés, máis tivo a duración aproximada dun ano. Os restos da tertulia a da Majuana, xunto cos restos de Avilés, máis tarde serían a semente que daría pé á creación do colectivo literario artístico Sacou. E este foi un colectivo que tivo unha vixencia no tempo longa, na que fixo moitas cousas e moi importantes na Vila de Noia, máis non só na Vila de Noia, e alo menos de carácter nacional. E gústame insistir niso. As cousas que fixo o colectivo Sacou foron cousas que ningún outro grupo, alo menos que precedera a Sacou, dentro desa prehistoria de Sacou, houve outros grupos en Noia, estivo Catavento, estivo Avilés de Taramanco, xente moi importante, pero desde a desaparición de Catavento, que eu saiba, non existiu aló un grupo da importancia ou do calado do colectivo literario Sacou. Do cal non hai máis que ver, que me sinto moi orgulloso de pertencer e de ser un dos cofundadores. Pois nada máis, tiña que facer un vídeo sobre a tertulia da Majuana tamén para que constase. Dicir que hoxe en día o bar da Majuana está pechado. A crise da hostelería de finais dos anos 90 rematou absolutamente con todos os bares de Noia, que, a día de hoxe están pechados ou reconvertidos noutra cosa completamente diferente do que eran. O da Majuana acabou por chamarse máis tarde o Carboeira e hoxe en día está pechado. En fin, pois nada, isto foi a tertulia a da Majuana aquí na Vila de Noia, que xunto co grupo Avilés, o cal precedeu, a tertulia da Majuana precedeu
perdón. O Grupo Avilés precedeu a tertulia a Dama Juana e, posteriormente, todo iso deu pé á creación do colectivo literario artístico Sacou. Sen máis, unha forte aperta. Vémonos na seguinte. Deica, chao, chao.